De novo con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Manuel González, portavoz de Compromiso Outes. Señor González, benvido, como estamos? Hola, moi boas noites, moi ben. Que tal de Nadal? É vostede moi navideño ou non? Bueno, pois estas datas efectivamente obrigan e estamos pois disfrutando coa familia, cos meus pais, con miñas fillas, con miña muller, estamos e co resto da familia, evidentemente, nun Nadal que ademais estamos tendo moi bo tempo e, por tanto, pois moi agradable. Ademais, ali non tendes frío, non? As temperaturas ali son mellores que as daqui, non? Bueno, máis ou menos estamos como aquí. Un inverno frío, pero, tamén fai falta. Bueno, vostede, poñemos a audiencia en un pouquiño de datos para que se fixen e poidan seguir un pouquiño a conversa e o análisis que queremos facer do Concello de Outes. Vostedes foi alcalde nomeado máis ou menos no mes de xuño do ano 23, con un tripartito, logo de pactar con Compromiso de Galicia Compromiso de Outes, sacou 4 concelleiros, o BNG 2 e o Partido Socialista 1, son os 7, que son maioría absoluta, con respecto ao Partido Popular, que sacou 6 concelleiros, e gobernaron desde o ano 23 hasta febreiro, hasta o 25 de febreiro deste ano, que a través de unha moción de censura o compañeiro de corporación do Partido Socialista deixou de apoiarvos a ustedes e apoiou o Partido Popular. Entonces, me gustaría que fixéramos balance destos 10 meses do Partido Popular e non sei se quere vostede, faga unha semblanza. Estos 10 meses, desde febreiro hasta decembro, 10 meses deste goberno do Partido Popular con axuda do Partido Socialista, que está expedientado e está, non sei se xa está fora do Partido Socialista. Sí, firmemente expulsado. Se é un concelleiro non adscrito, por tanto, un concelleiro transfo. Vale. Cal é o balance así e logo entramos en detalle? Sen dúbida, pois estes 10 meses do goberno de Calo e Camaño, do goberno do Partido Popular e do concelleiro non adscrito, pois está marcado por esa decisión, ese feito que foi a moción de censura presentada, como vostede ben dixo, en febreiro deste mesmo ano, de 2025, non? Por tanto, boa parte da actualidade política e da xestión mesmo deste goberno está marcada por ese feito e por todo o que se deriva do mesmo, posto que esta situación en estes momentos nos leva a nós a acreditar, e ademais está sustentado por un informe de secretaría, que, pois o goberno actual está, pois, de alguma maneira, sendo un goberno irregular, ou non está cumprindo con legalidade, ou, pois, ser firmes a expulsión do antigo concelleiro socialista desta organización. Hai un informe de secretaría que indica que non pode ostentar ningún tipo de responsabilidade política, nin ter ningún tipo de dedicación do Concello, e o señor Calo, o actual alcalde do Concello de Outes, decidiu non retirarlle esas competencias. Por tanto, ese é un primeiro elemento que eu creo que marca a actualidade política e as circunstancias do Concello de Outes, non? En canto á xestión, eu penso que hai un goberno que basicamente non ten iniciativas importantes, que se dedica mal que ben a executar aquelas actuacións que nos deixamos aprobadas, en moitos casos contratadas, que son actuacións que con un orzamento total, diversas actuacións con un orzamento de máis de 2 millóns de euros, é dicir, nos deixamos 2,5 millóns de obras, de obras por 2,5 millóns de euros aprobadas e, en moitos casos, xa contratadas, e o que sí que está facendo tamén o actual goberno de Calo e Camaño é, en moitos casos, tratar de arrogarse autorías de iniciativas que xa son iniciativas do goberno anterior. Falo, por exemplo, da recente proposta de ceder o Colexio do Cruceiro de Rou para convertirlo nunha residencia para persoas con discapacidade. Nós levamos a pleno, como todo o mundo sabe, a finais de 2022, a cesión dese inmoble á asociación Adibismur para justamente construir ali, poñer en marcha ali unha residencia para persoas con discapacidade. Por tanto, de alguma forma, o que trata o goberno actual é de tratar de facer que fai,
pero nós non vemos que haxa ni ideas, nin actuacións que realmente, bueno, pois, digamos, sexan relevantes. 10 meses despois, cal foron os motivos ou cales pensa que foron os motivos porque o concelleiro Antonio Caamaño, que lles apoiou durante un par de anos, logo deixe de apoiar Bueno, eso, en realidad, pero cales sospeitan, ou cales valoran ou cales análisis fan. Bueno, eu non estou digamos, na súa cabeza, por tanto, eso, como ben digo, tería que responder el, non? Con todo, nunca se saberá, efectivamente, bueno, pois que motivos de fondo están detrás desta decisión. Onde estaban as desavenencias? Eu creo que non había grandes desavenencias. Solo nos últimos 2-3 meses, ou 3 meses anteriores a esa moción de censura, houbo, en algúns casos, algunhas tiranteces, bueno, pois, con temas menores, en realidade, non? Sinceramente, eu descoñezo, polo que vimos tamén no propio pleno da moción de censura, non vimos ningún tipo de razón de peso para que esta se producira, non? Para que o concelleiro Tono Caamaño, bueno, pues no medio do partido cambiara de equipo, que basicamente foi o que fixo, ben é certo, antes abandonando o goberno, e solo unha semana despois presentando a moción de censura. Isto é importante, porque foi en ese momento cando, bueno, pois, foi desautorizado polo seu grupo político, polo Partido Socialista, e se iniciou o proceso de expulsión que, bueno, terminou, porque é un proceso evidentemente garantista, meses despois. Por tanto, eu, sinceramente, non o sei, bueno, máis alá da personalidade que poida ter, pero eu creo que non houbo grandes desavenencias e, en todo caso, terá que contestar esa pregunta. Señor González, para toda a audiencia, pero principalmente para os veciños de Outes, se lle parece, facemos unha foto da situación do Concello a febreiro deste ano e logo comparamos con a foto que teña a decembro deste ano. A situación económica do Concello cando vostede perde a alcaldía calera, como estaba tesourería, como estaba a situación económica, o porcentaxe de deuda. Ben, iso é outra das falacias que o Partido Popular, en particular, se dedicou a estender nos últimos meses para explicar o inexplicable, non? Que é asinar unha moción de censura con un concelleiro transfo, non? Dicir que, bueno, a situación económica era caótica e que tiñamos o Concello case empeñado. Bueno, nós collemos o Concello con débeda financiera cero e nos deixamos o Concello con débeda financiera cero. Iso é unha realidade, está aí para testiguar, non? Por tanto, non había unha xestión económica desastrosa, nin moito menos, non? No noso caso, e creo que se está vendo agora, non había facturas de centos de miles de euros no caixón. Había, pois, as débedas habituais que hai cada certo tempo cos provedores que se van pagando cada mes ou cada 2 meses, non? O único que había era unha débeda coa Deputación da Coruña contraída polo propio Partido Popular en 2015, 2016 ou 2017 que se está agora pagando. Sen unha débeda que era a interese a xuros cero, pero que no seu momento asumir o goberno do señor Crespo e da señora Beatriz Molinos para executar unha serie de obras. A situación que sí que relata o Partido Popular é que eles deixaron moitos cartos no banco, por así dicilo, eran os remanentes, famosos remanentes de tesorería, cando colleron o goberno xa non había tantos. Iso é certo, evidentemente, pero hai que dicir as cousas como son. Efectivamente, nós, cando chegamos, había 4 millóns de euros de remanentes de tesorería. Por que había eses cartos? Porque durante un tempo os concellos non podían gastar máis do que ingresaban. Había unha serie de normas fiscais que estaban en vigor que eran moi estrictas, que facían que os concellos, e saben o ben todos os alcaldes, foron ao final os que estaban sostendo a estabilidade orzamentaria a nivel xeral das administracións. Vale? Entón, sucede que chega a pandemia e o goberno central abre a posibilidade de utilizar eses remanentes. Remanentes que, repito, habendo necesidades nos concellos, non se podían utilizar. No noso caso, pois eran estes 4 millóns de euros. E que fixemos nós? Utilizalos. Pero utilizalos para que? Pois, por exemplo, para poñer en marcha a depuradora de aguas residuais que levaba anos sen funcionar, posto que o sistema de saneamento, a rede de saneamento, era unha entelequia, non funcionaba. Gastamos máis de 700.000 euros no sistema de saneamento, incluindo a posta en marcha da depuradora. Posemos en marcha a primeira escola infantil municipal grazas a esos remanentes. Por outro lado,
executamos un proxecto moi importante como a sustitución de todo o alumeado público por luces LED que hoxe permite un aforro anual de 50.000 euros. Ben, conseguimos unha subvención de 700.000 euros, pero había que cofinanciar eso con 200.000 euros. Pusemos en marcha o primeiro Museo da Carpintería de Ribeira de Galicia, que estuvo cofinanciado con fondos GALP, con fondos europeos do Grupo de Acción Local e Pesqueira, pero había que cofinanciar con fondos propios. En definitiva, o que fixemos foi utilizar estes fondos para mellorar a vida, para solventar problemas do Concello. Claro, os señores do Partido Popular debían pensar que estes 4 millóns de euros eran deles. E, por tanto, se dedicaron a dicir que acabáramos con todo, etc. Non acabamos, nos investímolos, pusemos en marcha servizos, repito, tan importantes como unha escola infantil municipal, pusemos en marcha o sistema de saneamento que aínda necesita moitos máis investimentos, etc. Bueno, esta é a realidade. E aínda así, está para acreditar os informes de intervención. A 31 de decembro de 2024, o remanente de tesorería era positivo por perto de 500.000 euros. Esta é a realidade. O señor Calo dedicouse a dicir, repito, que cando chegaron estaban nunha situación lamentable. Eu creo que o fixo ou ben por ignorancia, porque debía pensar que a 1 de xaneiro alguén nos ingresaba 7 millóns de euros, que son os orzamentos, e que podíamos gastar libremente, ou por mala fe. Non sei cal das dúas razóns foi. E a foto a día de hoxe da situación económica do Concello? Bueno, a situación económica do Concello a día de hoxe está... Acábanse de aprobar os orzamentos, non? Acábanse de aprobar os orzamentos, máis ou menos igual. Os orzamentos son os orzamentos donde non hai ningún tipo de proxecto novo, donde os investimentos fundamentalmente son os que nós deixamos aprobados, non se inclúen investimentos novos, donde, evidentemente... Bueno, estos para o 26 son os de iguales que os de 25? Son moi parecidos, con algún cambio que a nós, dende logo, nos causaron determinadas dúbidas. Por exemplo, hai un incremento do gasto corrente en xeral. Eso está pasando en todos os concellos porque nos últimos anos produciuse un incremento do gasto corrente. E, bueno, pues en este caso, o grupo de goberno o que fai é unha previsión de ingresos que a nós non nos parece realista, pero non nos parece non só a nós, senón tampouco a propia interventora, que indica que bueno, pois, o incremento que se prevé, en particular no ICIO, no imposto sobre construcións, que este ano recaudou apenas 50.000 euros e que para o ano que ven se prevé que recaude 250.000 euros, é un incremento que non está sustentado en informes por parte dos servizos de urbanismo, non? Bueno, eu creo que tratan de bueno, presentar un orzamento o antes posible, pero é un orzamento que eu creo que non é realista. A parte diso, un orzamento que non se falou coa oposición, é, en definitiva, un orzamento que non, bueno, pois que non conleva ningún proxecto novedoso, diferente, e que nós vemos pois, con bastante distancia. Imos ir por apartados, pero que necesita OUTES? Bueno, a nivel prioritario, digamos, que para estes hai examen en maio do 27. Correcto. Pero hai un ano e 4 ou 5 meses, que necesita OUTES hasta aí? Bueno, eu creo que OUTES precisa un goberno que leve a cabo propostas novedosas e propostas diferentes, non? Como tratamos de facer nos últimos 6 anos que estuvemos, en particular nos 4 iniciais, non? OUTES ten un problema demográfico de primeira orde. Está perdendo poboación. Perdendo poboación de xeito moi acelerado, e por iso era necesario poñer en marcha servizos de conciliación, como nos fixemos. Eu creo que aínda hai que apostar máis. En segundo lugar, OUTES é un concello con un declive económico importante. Nos pusemos en marcha unha Axencia de Desenvolvemento Local para apoiar os proxectos dos emprendedores, pero tamén outros proxectos estrela que actualmente está parado, era poñer en marcha ou poñer a disposición das empresas chan industrial, posto que OUTES ten plan xeral, pero non ten chan industrial derivado dunha sentencia judicial, non? Bueno, nos fixemos os cambios. Hai demanda empresarial? Hai demanda para un pequeno polígono, pero para iso tiñamos primeiro que modificar o plan xeral. Eso foi o que nos iniciamos. É un proceso arduo, moi longo, que implica o visto de moitísimas administracións, desde o meu punto de vista excesivamente burocrático, pero nos pusemos en marcha, decidimos cal era a zona, conseguimos que o Pleno aprobara
a modificación provisional desta modificación perdón, a aprobación da modificación do plan, efectivamente, e agora o goberno actual o que debería é seguir dando os pasos necesarios para que, bueno, pois este chan industrial se concrete o antes posible. Outras necesita iso, outras necesita moitas máis cousas, evidentemente. Necesita que haxa un sistema de saneamento que funcione ben. Fixemos investimentos importantes nos últimos anos. Por qué? Porque a nosa principal fonte económica sigue sendo a ría, sigue sendo o marisqueo, estano pasando mal os mariscadores e as mariscadoras nos últimos tempos, e seguramente ten que ver tamén seguramente co cambio climático en boa medida, pero tamén coa contaminación da ría. E, por tanto, Outes necesita ideas valentes, ideas coherentes e un proxecto de futuro. O que non necesita é ter estrictamente unha administración que se move por rutinas e que pensa que rozar camiños e tapar baches é o que ten que facer o Concello e máis nada. Eu creo que eso hai que cambialo e, bueno, nos trataremos de impulsar un proxecto en 2027 para recuperar a iniciativa e para que así sexa. A nivel de turismo, a nivel de dinamización e da economía que xera, e entre outras cousas, desde o punto de vista incluso náutico no Porto do Freixo e algún edificio aí que hai, pareceu que hai algún convenio coa Consellería do Mar para algún uso distinto ou para alguna tal. Que posibilidades ten Outes e as que hai que, digamos, que potenciar ou apoiar? Permítame, en primeiro lugar, que faga un inciso respecto ao centro náutico. O centro náutico lévase utilizando por parte do Concello, grazas a un acordo coa Consellería do Mar, nos últimos 15-20 anos, sin ningún tipo de problema. Enterámonos en febreiro, claro, nos levábamos 5 anos no goberno, ese acordo, ese convenio estaba dende había máis de 15 anos, non? Despois de ter moitas reunións con Portos de Galicia, perdón, a esa entidade da Xunta, enterámonos... Sí, pero depende de Consellería do Mar. De Consellería do Mar, que ese convenio estaba vencido. Nós tuvemos moitas reunións, eu podo dicir que estuve moitas veces en Porto de Galicia, nunca nos informaron sobre esta cuestión. Eu, hasta onde eu sei, hasta 31 de decembro, non vi ninguna comunicación no Concello que nos diga oi, teñen que renovar vostedes a concesión. Era unha concesión. E outro día nos sorprenden dicindo que, grazas á magnificación do novo goberno, o Concello de Outes volve a ter un centro náutico no Freixo, cando todas as actividades que se viñan desenvolvendo aí, todas, absolutamente todas, nos últimos meses seguíronse desenvolvendo sin ningún tipo de problema. Outro exemplo máis de que venden fume, se dicía de broma outro día, cando foi a conselleira ali, faltoulles inaugurar a ría. Un pouco máis se inauguran a ría porque a redescubriron eles. Con todo, que potencialidades ten? Outes ten unha gran potencialidade turística. Outes ten un sector empresarial asociado á hostelería moi potente, que traballou moi ben nos últimos anos, e dende o noso goberno o que tratamos sempre foi de acompañar eses esforzos. Fixémolo con infraestructuras tan importantes como que dicía antes, o primeiro museo da carpintería ribeira de toda Galicia, unha actuación onde recuperamos un asteleiro tradicional que mereceu premios a nivel español na Bienal de Arquitectura, por exemplo. E fixémolo tamén con numerosas iniciativas como a Feira Náutica do Freixo ou proxectos diversos para, por exemplo, ter unha marca, situar unha marca do Concello de Outes dende o punto de vista turístico. Por tanto, Outes ten un gran potencial aí, eu creo que vai seguir tendo, pero hai máis cousas que o turismo, hai outros sectores que tamén é necesario apoiar. Entre eles, non me gustaría, supoño que vostede, digamos que o potencial forestal que ten e as sofores ou as sociedades forestais que por aí hai algunha iniciativa que... De novo, esta é unha iniciativa que no ano 2021 nos podemos acompañar a Asociación de Veciños, unha asociación de veciños do lugar de Cuns, que quería impulsar unha sofor acompañámonos a Consellería de Medio Rural en aquel momento. Efectivamente, hai unha necesidade de impulsar novas figuras de xestión do monte. Naquel momento,
estou ahora lembrándome, a Soforsa estaba creada, o que se quería era impulsar unha aldea modelo na localidade de Cuns, na parroquia de Cando. Non? Efectivamente, fan falta modelos de xestión novedosos e fai falta unha xestión distinta do monte. Eso, sen embargo, quen ten que impulsalo é a Xunta de Galicia. Os concellos, como o noso... Hai que demandar, non? Evidentemente, nos temos que demandarlo, pero os concellos como o noso que non temos os recursos, o que temos é que apoiar aquelas iniciativas como as destes asociación de veciños e calquera outra que poda xurdir, evidentemente tamén pois nas propiedades que sexan públicas tamén tratar de levar a cabo pois unha iniciativa de xestión forestal máis moderna e máis digamos económicamente rentable claro. Efectivamente, e acompañar o sector que existe, non? Pero bueno, todos os sectores xeran poboación, postos de traballo, riqueza, e iso fixa poboación e atrai economía, non? Movimento a roda. Política, digamos que... Social, un pouquiño, como está a situación que vostede ten datos, o servicio de axuda no fogar, o envellecemento da poboación, bueno, todas estas problemáticas que temos en Galicia e que, lóxicamente, os concellos pequenos ten moita máis incidencia que nas cidades. Efectivamente, non? Este é un dos grandes retos que temos que afrontar, en este caso tamén dende a política municipal. Pois, o principal servizo que presta o noso concello é o servizo de axuda no fogar, temos unha poboación avellentada, temos que reforzalo. Nos incrementamos de forma moi relevante as horas de atención durante o noso goberno. Eu creo que isto é algo que se vai seguir facendo, pero tamén, neste sentido, creo que é importante reclamar máis apoio e un apoio financiero máis relevante para a Xunta de Galicia, posto que é a Xunta de Galicia a competente a hora de prestar este servizo. Por tanto, o servizo de axuda no fogar é moi relevante. Iniciativas que se puseron en marcha, que se reforzaron durante o noso mandato, por exemplo, Santar na Casa para xente maior, xente dependente, e pois, outro tipo de iniciativas como que comentábamos antes. Non é só Outes, a comarca precisa un recurso como é unha residencia para persoas con discapacidade. Nós, dende o momento que chegamos ao goberno, comezamos a traballar con a Divismur para que un edificio que nese momento estaba baleiro, que era o colexio novo do Cruceiro de Rou, posto que no colexio vello abrimos a escola infantil, o colexio novo podería albergar este tipo de servizos, e traballamos arreo para que isto fora así. Chegouse a ter xa un proxecto constructivo presentado por a Divismur, un convenio, como digo, de cesión a esta asociación, e temos que seguir traballando nesa línea. Goberne quen goberne, porque os servizos sociais son esenciais para unha poboación con necesidades e, sobre todo, para unha poboación tan avellentada como o noso concello. E como se leva isto ás parroquias, aos lugares, no rural? Como se manteñen as pistas, os camiños, as estradas, os servicios, os colectivos, os centros culturais? Como se presta esa axuda nun concello eminentemente pequeno e rural? A ver, dende o punto de vista dos servizos sociais e mesmo da oferta cultural, nós o que tratamos de facer no seu momento, e de alguma maneira persiste esa forma de prestar o servizo, é descentralizar unha parte dos cursos, por exemplo, para a terceira idade, formación de distinto tipo, cursos de memoria para a xente maior, etc. Bueno, eso tratouse de facer de forma descentralizada en cada un dos centros. Logo, evidentemente, hai unha oferta máis importante no que é o centro da vila, na Serra de Outes. En canto ás infraestructuras, evidentemente, claro, tense que facer un traballo de mantemento de toda a rede viaria. Temos unha rede viaria nun concello como Outes de máis de 600 kilómetros. Iso é moi costoso, efectivamente, e boa parte dos recursos en infraestructuras iban dedicados ao mantemento e a mellora dos camiños rurais. Con todo, é complicado sempre chegar a todos os sitios, pero volvo tamén a dicir o que dicen, nos deixamos unha planificación feita de obras, en moitos casos contratadas, de máis de 2 millóns de euros, que en gran medida eran destinadas justamente a mellorar o acceso, os camiños e a manter a rede viaria municipal para todas as parroquias do concello. Antes preguntáballes vostede como disfrutaba das festas da Navidad, do Nadal.
que está, como valora, digamos que a organización dos atractivos, dos eventos da luminaria, dos actos do Nadal organizados polo Concello. Sobre gustos pintan cores, non? Bueno, algúns lle gustan máis pois, as luces dun xeito, as luces do outro. O que se podo dicir é que a programación é basicamente unha copia do que nos tiñamos. Pois, por primeira, en parte sí, en parte claro que está ben. Despois hai cousas que cando se executan hai diferenzas, pero nos pusemos en marcha, teño que dicir, a primeira feira do Nadal, tamén para promover o comercio local. Sí, a mediados ou así, non? En 2024 puxose en marcha. Pero digo, a mediados de decembro se celebra a primeira quincena ou así. Sí, este ano volveuse a celebrar. E, bueno, despois, con esas cuestións de luminarias ou dos adornos, pues, repito, para gustos pintan cores, máis ou menos está como estaba. Señor González, o camiño vais acabando, estamos chegando ao remate. Tengo un minutiño para decir o que vostede queira ou que, como resumen do que non lle preguntei, o que queira. Bueno, pois pouco máis hai que dicir, non? Nos non facemos unha valoración positiva do goberno salido dunha moción de censura entre o Partido Popular e un concelleiro tránsfuga. Eu creo que isto vai marcar a política municipal de Outes durante bastante tempo. E, dende Compromiso Outes, estamos traballando para impulsar unha alternativa sólida, seria, ilusionante en 2027. Seguramente cunha cara nova ao fronte, teño que, no que non me preguntou, eu non serei o candidato, só saben os meus compañeiros, pero será unha persoa que forma parte... Pois mire, é a primicia, Antonio, é a primicia, será algún compañeiro bueno, pois de Compromiso. Están neso, non hai compañeiro, todavía non hai nome, pero vostede non vai ser candidato no 27. Eu non vou a ser candidato no 27, tamén lle podo dicir que pois na última asamblea decidimos que a partir de xaneiro deste ano a portavoz do grupo municipal vai ser a compañeira Alba Quintela, que fixo un traballo excelente como tenente alcalde, como concelleira, e no seu momento decidiremos quen vai ser a persoa que encabece a lista de Compromiso e bueno, pois tamén traballamos para desenvolver un programa que sirva para poñer pois a Outes no sitio que se merece. Lle agradezco, e supoño que a audiencia e os veciños de Outes esta primicia, que ademais ven moi ben, porque na Navidade é unha boa... Non sei se boa nova, non sei se para vostede, non sei se é unha boa nova, ainda que supoño que vai a gañar moita, digamos que, tranquilidade na súa vida personal e profesional, non? Bueno, teño que dicir que esta era unha decisión que xa estaba tomada mesmo antes da moción de censura. O meu compromiso eran 2 mandatos e, bueno, gustaríame ter rematado o segundo, pero lamentablemente estas cousas en política pasan, pero bueno, é así, non? Eu fui un concelleiro en 2 etapas por máis de 10 anos, alcalde durante 6 anos. Eu creo que agora é un bom momento tamén para dar o relevo para que persoas que xa colleron experiencia, porque nós o queríamos era impulsar un proxecto de futuro, bueno, pois o poidan facer, e, bueno, pois eu estarei tamén botando unha man en todo o que precisen, pero, bueno, tamén, bueno, pois pódese facer política e traballar polo ben común dende outros cargos, e así o farei. Seguro que o fará, e ben, porque eso non se perde nunca, non? Nunca se deixa. Foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos, señor González, moitísimos éxitos na súa vida personal e profesional na universidade, e hasta, iba a dicir isto, unha vindeira ocasión, pero políticamente xa non será neste formato, se ademais o deixa neste mes que ven. E deixa a portavocía, pero a súa compañeira, pois, tentaremos de... Somos 30, bueno, damos cobertura a 30 concellos e ás veces, bueno, pois se nos a dinámica roda tarda moito en dar a volta e lóxico vimos ademais dunha pandemia que nos levou a que este tipo de programas non se poderan facer polas medidas de seguridade, etc. Feliz Navidad e que o 2026 sexa moi próspero. Pois moitas gracias igualmente. A todos vostedes, isto foi todo o que nos deu de sí esta edición de Falemos con Manuel González,
con José Luis Villanueva, presidente da OPP 89, partistas de Carril, a Meixa de Carril, e con Pablo Fernández, secretario xeral de Emprego e Relacións Laborais da Consellería de Traballo da Xunta de Galicia. A todos vostedes desexarlles que teñan unha bon Nadal, unha feliz Navidad, e que o ano que ven, que empeza pasado mañán, lles traiga e sexa próspero para todos vostedes. Muchísimas gracias, moi boa noite, saúdos, gracias a Dios.